Bueno, ben, moi boa tarde. Moito obrigado a todas e a todos por asistirdes a este acto organizado pola Fundación Galiza Sempre en colaboración coa Fundación Josep Irla para presentar públicamente este magnífico libro A la soberanía per la esquerra, do que son autores Andreu Puyol e Silvio Falcón. Eu quero principiar por expresar pois a enorme alegría de xercer de anfitrión deste acto precisamente na cidade de Vigo, nun acto no que vai tomar a palabra a nosa portavoz nacional Ana Pontón, que é autora dun prólogo que de alguma maneira sirve para enmarcar en grande medida un texto, dende logo que eu só podo recomendar encarecidamente que leades. Van a continuación tomar a palabra os autores, Andreu Puyol, que é historiador, autor de diferentes traballos, analista en diversos medios de comunicación, e Silvio Falcón, un galego catalán, talento exportado a outro territorio, un politólogo con experiencia docente na universidade e que na altura membro da xunta directiva do CIEMEN. Eu simplesmente quixer sinalar e suleñar, ¿no?, a importancia e a pertinencia desta obra de análise. En primeiro lugar, para disputarmos ese uniformador e negador marco España que alentan as forzas políticas estatais tanto da esquerda e da dereita e que se amplifica a través da súa mediática e que insiste nese relato uniformista, negador da diversidade nacional e negador, polo tanto, tamén dos actores políticos e sociais que operan nas diferentes nacións que integran forzosamente o Estado español. Unha obra que eu creo que é o seu principal papel, a súa principal contribución é axudar a mapear o momento actual do soberanismo en Galiza, en Euskadi e na Cataluña, analizando o avanzo sustancial que as forzas soberanistas destes territorios atinximos nomeadamente nos últimos anos. E, en terceiro lugar, unha contribución sintética, ¿no?, para definir elementos ou vértices comuns nesa trayectoria desde puntos de partida moi diferentes, desde contextos sociais e históricos moi distintos e tamén con tradicións ideolóxicas e organizativas diferentes, ¿no? Eu, dende logo, sen ánimo de facervos spoiler dun texto que, insisto, é moi recomendável que leades, sí que hai un elemento que acho destaca en toda a análise que paira no libro, ¿no? E é que o auxe electoral, ese auxe da esquerra, de EH Bildu ou do propio BNG, é apenas expresión dun avance en termos sociais, de procura de hexemonía, de construcción de hexemonía e que só é posible grazas á consistencia de proxectos políticos de carácter abertamente transformador e que, polo tanto, trascenden, superan a xestión da actual institucionalidade. Son proxectos políticos en auxe porque son proxectos políticos profundamente enraizados na loita popular, cunha sólida síntese entre a indisolúvel emancipación social e a causa da liberación nacional e, dende logo, o que permite, ¿no?, que frente ao momento disolvente que enfrenta o que atravesa a chamada nova esquerda española, bueno, se poida empurrar desde o soberanismo e desde a esquerda procesos constituintes de construción, polo tanto, de novas realidades. Eu, sen máis, doulle paso xa a compañera Ana Pontón, que, como vos dicía, fai un magnífico prólogo desta obra para que, bueno, dea conta tamén da perspectiva dende a Galiza desta evolución. Moito obrigado. Ben, pois, moi boa noite a todos e a todas. Para min, bueno, pois é moi grato poder estar en Vigo e, ademais, acompañado de dúas persoas as que temos, pois, convivido, non, de alguna forma nos últimos tempos con encontros diferentes e, sobre todo, bueno, pois eu creo que hai que parabenizalos por ter a iniciativa de poder poñerse a analizar, non, que está pasando no nacionalismo desde ámbitos moi diferentes e ter esa, bueno, pois tamén capacidade para poder xerar un debate. Creo que os que mellor poden falar do libro son os autores, non? E tamén pois as persoas que tiverades a oportunidade de lelo. En todo caso, a mí sí que me parece que este é un libro que pon o foco sobre tres forzas políticas que parten de tres realidades nacionais moi diferentes e que teñen tradicións políticas tamén moi distintas, non?
Creo que algo que temos dito en moitas ocasións no BNG é que o BNG non é comparável a ningunha outra forza política do panorama, non, do nacionalismo ou do soberanismo, porque é certo que Galiza ten unhas consideracións e un contexto político, económico e social moi distinto que tamén fai, non, que a propio nacemento do BNG e a súa configuración ao longo destos últimos 40 anos o teñan singularizado, non? Pero aínda tendo moi presente esas diferencias, sí é certo que neste libro hai algúns elementos en común que penso que son por lo menos de interese para sinalalos aquí e que tamén poden abrir algún tipo de debate, non? E si hai algo que penso que caracteriza a evolución que están tendo Esquerra, Bildu e o BNG é que hai unha convicción de que somos forzas políticas que temos que ir á hexemonía social, non? A disputar a hexemonía social nas nosas respectivas nacións, que se dispute da hexemonía vai nese ámbito, no social, no electoral e tamén no ámbito político, e sabendo que é moi importante que neste contexto teñamos capacidade para arrastrar, non, a unha maioría detrás de nós que nos permita gobernar. Creo que esa acción transformadora destes gobernos son elementos, non, que dunha ou doutra maneira pois se teñen analizado nas tres forzas políticas, porque se entende que ese é un elemento fundamental para poder poñer en marcha procesos de transformación maiores, non? E esa é desde logo para min unha, digamos, tamén un exercicio de responsabilidade co país, non? Eu creo que no caso concreto, non, pois do noso país, facerte cargo da realidade que tes, non, das responsabilidades, tendo moi claro cales son os horizontes estratégicos, pero tamén sabendo que hai que traballar no aquí, no agora, non? E que esa é tamén unha labor de responsabilidade de cara ao futuro e quizáis unha das accións políticas máis potentes que podemos facer precisamente nese ámbito de construir a hexemonía social, non? O segundo tamén é que estamos nun contexto a nivel estatal no que a ruptura das maiorías absolutas creo que abre unha ventá de oportunidades moi importante tanto para as forzas políticas do soberanismo galego, vasco e catalán con un ámbito, bueno, donde o feito de que se rompan esas maiorías absolutas dunha forma moi clara dá de unha capacidade de incidencia e mesmo de unha ruptura dos estereotipos que durante moito tempo se foron construindo alrededor destas forzas políticas, porque o que estamos vendo neste contexto é que o impulso a políticas transformadoras, non, e pisar un pouco, non, ou elevar o listón do que se quere facer nese ámbito, pois tivo detrás o impulse das diferentes forzas soberanistas e que un pouco lonxe desa imaxe, non, que a veces se quere trasladar de que a negociación política no Estado é como unha especie de, non, dame algo e douche, realmente hai unha vocación transformadora e de ser capaces de ser axentes que toquen esa palanca que faga avanzar en dereitos sociais, coas restriccións que ten o actual marco, coas debilidades que ten a política estatal, pero que creo que hai unha visualización moi clara, non, de que primeiro a gobernabilidade no Estado pasa precisamente, non, por o papel que poden ter as forzas galegas, vascas e cataláns e que a aportación que nos facemos é unha aportación democratizadora e de defensa dos dereitos sociais do máis avanzado e penso que esta tamén son lecturas positivas a hora de poder incidir na dinámica que se dá no conxunto do Estado, que é certo que tamén ten unha reacción pois importante que está aí, pero que creo que tamén é clave enfrentar, non? E logo hai para min un tercer elemento que quizáis é común tanto digamos, as tres forzas políticas que analizan aquí eles neste libro e que a fortaleza ideolóxica e a consolidación de marcos propios no ámbito nacional, non? Nos tivemos na última década debates moi importantes que, pois no caso de Galiza, sacudiron, non, pois algúns elementos que parecían que eran elementos que tiñan que estar moi consolidados. O BNG fixo unha aposta moi clara por un marco no que a autoorganización era un principio fundamental para poder ser unha forza política útil no noso país. Creo que todo o que pasou ao longo desta última década o que fixo, pois eu creo que tamén
avanzar, non, un pouco en que esa claridade ideolóxica creo que é unha fortaleza que a sociedade ve como un valor importante e que ademais eu sempre digo que de todas as nacións que hai no Estado español a que máis necesita do nacionalismo, do soberanismo é Galiza, porque nós temos unha posición moito máis feble na estrutura, non, na estrutura de Estado, porque xogamos un papel moi diferente ao que históricamente xogaron vascos e cataláns e polo tanto que si un país necesita de máis nacionalismo vamos, o BNG e con unha concepción na que nós sempre tivemos moi claro que a defensa da nación é a defensa das persoas, non? É a defensa dos dereitos sociais, é a defensa de poder vivir neste país, é a defensa de ter unhas condicións de vida dignas e é a defensa da ruptura, digamos, de moitos dos elementos nos que o centralismo é fundamental mesmo para as grandes empresas que agora estamos criticando tanto, non? Eu creo que aí o papel e a aportación que temos feito, non, desde o BNG, pois é claramente esa concepción de que a nosa vinculación, non, e a nosa visión do nacionalismo é unha visión que ten moito que ver con que a identidade tamén se construe desde os dereitos sociais e desde conseguir un país con mellor calidade de vida e que esta tamén creo que é unha dos elementos que nestos últimos anos pues, ten conseguido que o BNG sexa referencia de unha parte moi importante da sociedade galega e de moitos sectores que nos ven pues, como a súa alternativa, non? Creo que, bueno, pues estamos nun momento para nós tamén moi importante, unha organización política que acaba de cumprir 40 anos, que o fai pues, nunha situación pues, que das mellores que temos tido como organización, con unha organización forte, con un amplo apoio social e creo que con unhas perspectivas moi boas, tanto desde o punto de vista orgánico como desde o punto de vista social, como desde o punto de vista electoral. Vamos a unhas eleccións municipais onde eu estou convencida que o BNG vai ser unha forza política que vai ter un resultado espectacular, que vamos seguir avanzando, vamos a tamén a un proceso nunhas eleccións xerais onde digan o que digan, non? Vamos a facer eu creo que unha aposta moi importante porque Galiza sexa un elemento central, non? Primeiro para impedir que a dereita e a extrema dereita podan gobernar, pero que iso tamén sirva para poñer por diante os intereses de Galiza, que vemos que hai que reforzalos moito na política estatal e por último con unhas eleccións galegas na que temos un reto histórico como é conseguir non só desbancar o PP, non? Sino que por primeira vez neste país pois haxa un goberno presidido por o BNG, co que eso significa de cambio, de poñer as institucións que a nos parecen moi pequenas, non? Porque é certo que o autogoberno que temos é moi limitado, pero de poñer as institucións galegas ao servizo do país. Eso en sí mismo é xa revolucionario despois de todo o que levamos visto e despois das consecuencias tamén das políticas destes anos, non? En todo caso, este eu creo que é un libro moi estimulante para reflexionar, non? Para tamén pensar e analizar cales son as estrategias de outros, non? E se funcionan ou non e se poden ter algún tipo de digamos, de vinculación con nós e para falar do libro creo que quen mellor o poden facer son os autores que tiveron primeiro un traballo de documentación moi importante, de reflexión e que creo que nos ofrecen un libro necesario, un libro útil e un libro que, bueno, tedes que ler. Que eso é o máis importante e nada, eu xa lle cedo a palabra aos autores. Moitísimas grazas. Pois moitas grazas en primeiro lugar tanto a Ana como a Xavier por estar aquí hoxe e tamén a Fundación Galiza Sempre, a Fundación Josep Irla, a librería Cartabón. O certo é que para un ourensán vir a Vigo é estar na casa. Aínda que eu son galego catalán, como decían, non sei se talento, pero foi exportado de verdade. Ali vivo en Barcelona. E esta reflexión, que este libro que traemos aquí, nace tamén deste xeito de compartir a realidade galega en contextos que non son necesariamente a realidade galega, non? A primeira idea de facer este libro naceu en xuño de 2021, cando viñamos a Galiza tamén para compartir un acto con Ana e máis con Gabriel Rufián, viñamos canda Andreu, e o certo é que o pasar a viaxe, volver a Cataluña, Andreu díxome
e por que non facemos un artigo desto que está pasando de Bildu, Esquerra, o Bloque, que falan cada vez máis parecido, teñen cousas en común, e eu dixenlle, pero que imos contar nun artigo? É difícil de condensar nun artigo. De feito, é difícil de condensar nun libro. O grande esforzo deste traballo foi intentar sintetizar, en primeiro lugar, e comezo a falar do contido do libro, unha breve historia das tres forzas, no caso vasco, movimento, tamén no galego, no catalán, pero máis concretamente no caso vasco, da esquerda abertzale en amplo sentido, intentar contar a un público catalán, porque o libro está en catalán, non somos tan así que vimos presentar a Vigo un libro en catalán. Temos ese atrevimento, se estivera en galego tamén estaríamos contentos, o caso é que está en catalán. E o certo... Este comentario de si estuviera en gallego estaríamos contentos está dedicado a la Fundación Galicia Sempre, por si están interesados a traducir. Ou calquera outro actor que pode negociar ca Fundación Josep Irla. En calquera caso, o que facemos é contarlle a un público xeral, neste caso catalán, e como está concebido o libro, para que coñeza un pouco mellor, neste caso a realidade do BNG, ya da esquerda abertzale, de inicio, non? Porque o que nós detectamos foi que, en termos de mensaxe, nun primeiro momento, pasaba unha cousa que non acontecera na última década, nos últimos 20 anos, que tanto Bloque como Esquerra como Bildu compartían incluso conceptos, non? Andreu fixo un artigo no que mencionaba palabras de Ana sobre ensanchar a base, que é un concepto que en catalán axamplar a base utilizou moito Esquerra Republicana, e incluso foi ridiculizada en algúns momentos por decir, bueno, que vas buscar máis xente, xa somos suficientes, xa temos apoios suficientes para ir a horizontes nacionais máis adiante. E esa coincidencia, que tamén en entrevistas con líderes políticos da esquerda abertzale existía, fíxonos decir, vamos a observar como era o pasado destas forzas políticas e en que converxen as súas estrategias. Outro dos atrevimentos que tivemos foi imos preguntarlles aos seus protagonistas que pensan destas converxencias. Imos facerlle as mesmas preguntas. Entón falamos con Pere Aragonés, con Marta Rovira, con Oriol Junqueras, con Gabriel Rufián, tamén con Ana Pontón e Arnaldo Otegi. O que vimos sobre todo foi, primeiro, diferencias entre diferentes líderes de Esquerra Republicana. Tamén o contamos a eles cando facemos presentacións en Cataluña as mesmas preguntas sobre, por exemplo, se hai que facer un grupo parlamentario conxunto en Madrid entre todas estas forzas, pois Rufián dice unha cousa e Aragonés, pois igual non di a mesma, non? Ese é un pouco o interesante deste traballo. E o que vimos, non, foi que estas tres forzas compartían sobre todo tres elementos, vale? Despois de vir dunha etapa de crise, as tres forzas o que conseguiron armar de algún xeito foi un liderado que se condensa en persoas, pero tamén a nivel colectivo, que o conseguiu aglutinar a forza política, ordenala internamente. Penso que é moi fácil entender desde unha perspectiva galega o que estou dicindo, non? Desde AMIO 2012 ou dende o Congreso de Esquerra en 2008, que houve 4 candidaturas, cambiaron moitas tornas, moito cambiou. O Bloque lidera a oposición, Esquerra Republicana preside a Generalitat, por citar dos exemplos. Hai 10 anos a esquerda abertzale era ilegalizada, non estaba organizada, e agora mesmo non só está organizada, non só é legal, senón que Bildu, ou Euskal Herria Bildu, é unha gran coalición de toda a amalgama da esquerda independentista vasca decidida a disputarlle, neste caso, o goberno vasco ao Partido Nacionalista Vasco. Entón, primeiro, ese liderazgo. En segundo lugar, o contexto político, porque as tres forzas políticas teñen, digamos, un auxe moito máis claro despois de que o espazo, digamos, de Podemos, as mareas, os comuns en Cataluña, definitivamente deixaron de ser unha alternativa, polo menos todo o sólida que parecía que podía ser, non? Que tiña un auxe, un momento de auxe, e en cambio as forzas soberanistas recollen ese impulso que a priori tiñan estas forzas da esquerda española, por sintetizarlo así, e bueno, incluso se dirixen a unha parte dos seus votantes como alternativa, non? Intentan buscar o seu apoio en tanto que útiles nos seus países, en Galiza, en Euskal Herria e en Cataluña. E en terceiro lugar temos os liderazgos, temos efectivamente este contexto xeral, tamén
a mensaxe política. As tres forzas políticas o que fixeron foi focalizar en cuestións moito máis micro de políticas públicas, un discurso social que evidentemente xa tiñan recollido, pero moito máis aplicado a conquerir o goberno. O Bloque fala de hexemonía social, pero Esquerra Republicana se cadra pois fala máis de intentar chegar a máis públicos, pero ao fin e ao cabo o concepto é o mesmo, chegar a máis persoas, ser máis presente na rúa, conquistar as institucións, pero para transformar, para facer políticas públicas e para facer chegar as súas políticas á realidade, e gobernar nun sentido amplio. Eses tres elementos compártenos Bildu, Esquerra e o Bloque Nacionalista Galego. Ás veces pregúntannos: e por que non está aquí, pensade en algún partido, por que non está aquí a CUP, por que non está aquí Compromís? Pois precisamente porque non comparten estes tres elementos. E antes falábase do principio de autoorganización, por exemplo. É un elemento importantísimo que neste caso faríanos pensar en Compromís, non? Que vai en coalición con outras forzas, se cadra non sempre autocentradas no País Valenciá, aínda que a maioría sí. Cando falamos da CUP, pois efectivamente ten un discurso de esquerdas, unha trayectoria política sólida, relacións políticas estreitas, incluso con Esquerra, pero tamén con Bildu e co BNG, pero non ten esta vocación de intentar ocupar o goberno ou intentar consolidar políticas públicas concretas. E por iso fixemos este traballo. Podemos dicir máis cousas. Primeiro deixolle falar algo aquí a Andreu e eso, e aquí estamos. Bueno, primero dar gracias y disculparme por mi desconocimiento del gallego, por lo tanto hablaré en castellano porque no sé hablar otra cosa. Xa entende todo, Sí, yo lo entiendo y además intento hablarlo inventándomelo. O sea, le escribo WhatsApps en un falso gallego y esta semana dijimos, tenemos que parar ya porque se te va a escapar la presentación del libro y vamos a hacer el ridículo, ¿no? Inventó bastante mal, pero mal. Pero entendelo entendeu ben. Entón, bueno. Entonces dijimos, ya basta, ¿no? Y ya lo hemos parado a tiempo para que no... y dar las gracias tanto a la Fundación como a la librería, pero sobre todo a Ana, porque primero que la mayor responsabilidad de que la librería esté llena seguramente es su presencia. Vaya, seguro. Además, nos lo ha puesto muy bien, nos ha hecho el prólogo, dejó que la entrevistásemos. Hoy nos acompaña aquí, por lo tanto tenemos que estar... Debe unhas cañas. Sí. Máis No, pero es de agradecer, la verdad. Bueno, como decía antes Silvio, este libro nace de una observación, ¿no? Y empezó con este viaje relámpago a Galicia, en que observamos esta buena sintonía, en este caso entre Esquerra y BNG, pero también de la observación de la prensa, los titulares, lo que decían los discursos de los tres espacios políticos que veíamos que se parecían y además las trayectorias que estaban tomando estos tres espacios políticos, es decir, la intención de ser una alternativa de gobierno, de ser unos espacios políticos con una capacidad de tomar las riendas de las instituciones, cosa que no siempre había sido así. Por ejemplo, Esquerra Republicana había sido un partido muy minoritario en su momento, el independentismo en general en Cataluña había sido una opción minoritaria y un poco, digamos, radical o marginal, no sé, ¿no? En el País Vasco pues también había una cierta radicalización y por lo tanto vemos el abandono de esta mácula de ser un movimiento minoritario, enfadado, a la contra, para convertirse en un movimiento que intenta influir desde las propias instituciones y que intenta utilizar las instituciones para transformar la realidad. Esto es algo que se reproduce en los tres espacios que aquí analizamos en este libro. Y además, algo de lo poco que no ha comentado Silvio, es que el contexto internacional también pone ante estas tres realidades un espejo en un caso de éxito del independentismo europeo, que es el caso escocés. El caso escocés es el ejemplo que más se parece a lo que están haciendo estos tres espacios políticos. Es decir, el Scottish National Party, el Partido Nacionalista Escocés, es un partido independentista, sí, pero sobre todo también marcadamente de izquierda. Es un partido que a través de las políticas sociales
y de su apuesta por las políticas sociales ha conquistado las instituciones autonómicas hasta el punto de gobernarlas. Y es tanto el éxito que incluso ha llegado a lo que quiere cualquier partido independentista, que es poder hacer un referéndum de autodeterminación. El éxito no es total en tanto que no ha conseguido la independencia, pero sí que ha sido un claro ejemplo de éxito del independentismo. Una lectura que nos influyó al momento de escribir este libro es otro libro también editado por la misma fundación Josep Irla, que se llama Independencia y Progreso, Independencia y Progreso, y que habla del caso escocés en concreto. Está escrito por un politólogo que se llama Marc Sant Jaume, y él habla en este libro del trilema del independentismo democrático. O sea, lo que dice es que los partidos independentistas, en un contexto más o menos democrático, tienen que hacer un equilibrio entre tres puntos, entre tres vértices. Está, de un lado, el avance hacia la independencia o hacia la soberanía, o hacia un mayor autogobierno, al mismo tiempo mantener los apoyos electorales y también ser una opción de gobierno, o sea, gobernar. Y esto no es fácil, porque de un lado puedes gobernar, pero si tu electorado percibe que esto no sirve para avanzar, puede abandonarte, por lo tanto no tener suficientes apoyos electorales, etcétera, ¿no? O sea, si pensamos en estos tres vértices, veremos que es difícil mantener el equilibrio. El caso de éxito relativo en este equilibrio es el escocés, y vemos como en estos tres casos que analizamos en el libro se produce un cierto éxito, en tanto que estas tres formaciones como mínimo han conseguido salir de una zona simplemente contestataria y convertirse en opciones de gobierno. En el caso catalán, incluso Esquerra Republicana tiene ahora mismo la presidencia de la Generalitat, pero en el caso gallego, en el caso vasco, estas fuerzas se han convertido en la principal fuerza de la oposición y además en la principal fuerza de izquierdas. Esto es lo mismo que pasó en Escocia. O sea, el Partido Nacionalista Escocés lo que hizo primero, digamos, es sustituir al Partido Laborista como principal fuerza de izquierdas del propio territorio. Entonces vemos un cierto paralelismo en estos casos con el caso escocés. Y también vemos aquí también hablamos del caso irlandés, donde el Sinn Féin al final ha llegado a ser la primera fuerza, no hablando solo de la cuestión nacional, no hablando solo de la cuestión identitaria, sino hablando sobre todo de políticas sociales, por tanto de vivienda, etcétera, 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 de los muchos problemas sociales que puede haber en una sociedad occidental. Al fin y al cabo, el mensaje de fondo es, en un contexto democrático, lo que nos acerca más a los objetivos es ser más gente, o como mínimo ser menos gente, o sea, tener menos apoyos nos aleja de los objetivos. Por lo tanto, ya se da por hecho que estos espacios políticos son independentistas o son nacionalistas o que creen en la soberanía de los propios territorios. Esto es algo que no está en duda. En cambio, a través de las políticas sociales, a través de la defensa de los derechos de todos los ciudadanos o de la mayoría de los conciudadanos de cada partido, digamos, se puede acercar a más gente a una causa que en un principio, quizá por cuestiones simplemente estrictamente nacionalistas, pues no se sentirían interpelados, ¿no? Esta es un poco la idea de fondo. Al final, esto en el caso de Cataluña se ve. Yo no conozco tan a fondo los otros casos. El caso catalán, pues por mi situación, por ser catalán y por vivir allí, lo conozco mejor. Se ve muy claro tanto en la evolución electoral de Esquerra Republicana como en las encuestas. Si vemos las encuestas en Cataluña, veremos que Esquerra Republicana ahora mismo tiene frontera con prácticamente todos los partidos, excepto la derecha españolista, excepto Vox, Ciudadanos y PP. O sea, no hay votantes que duden entre Esquerra Republicana y PP, o Vox o Ciudadanos, pero sí que hay votantes de todos los otros partidos que están dudando entre Esquerra Republicana o el PSC, Junts, la CUP, Comuns, que es la marca, digamos, del entorno de Podemos en Cataluña. Y eso significa que se ha sabido poner en el centro y
hacer un mensaje que interpele a una parte sustancial de la ciudadanía. Al mismo tiempo, lo vemos en los resultados electorales de los últimos tiempos. Vemos cómo Esquerra Republicana ha ganado elecciones europeas en Cataluña, ha ganado elecciones municipales en Cataluña, elecciones al Congreso de los Diputados en Cataluña. Era algo que hace 15 años era algo marciano, si te lo planteaban. La Esquerra Republicana va a ser la primera fuerza del Ayuntamiento de Barcelona. Bueno, esto es algo que era impensable, o sea, era un partido, digamos, minoritario y no se podía ni plantear. Pero además no es que haya ganado en estos comicios en concreto, sino cómo lo ha hecho. Esquerra Republicana no es casi nunca primera fuerza en ningún sitio, sino que suele ser segunda fuerza en todas partes, lo que lo convierte en la primera fuerza de Cataluña. Digamos, Cataluña hay una cierta dualidad, que seguro que se produce en otros sitios. Pasaba que en entornos urbanos, digamos, eran feudos socialistas. Y en entornos más rurales eran feudos de lo que había sido Convergencia y Junts. Y era esta dualidad, es lo que fue la democracia en Cataluña después de la transición hasta hace muy poco. Es que ha hecho un mensaje que ha penetrado, o sea, que ha unificado el país en cierta forma. Ha conseguido que en los entornos urbanos sea una opción potente, hasta el punto de ganar en Barcelona, pero convirtiéndose casi en todas las ciudades de la área metropolitana de Barcelona en segunda fuerza, cuando antes el independentismo era marginal y era impensable que entrara en las instituciones en estos sitios, mientras que también en los entornos más rurales, más catalanoparlantes, etcétera, también ha conseguido ser la segunda fuerza. Entonces es un trabajo de coser un país que es distinto a diferencia de Galicia, pues Cataluña ha sido receptora de migraciones, por lo tanto es un país diverso culturalmente, etcétera, ¿no? Y esta idea de Esquerra Republicana lo que ha hecho es penetrar en zonas donde el independentismo era marginal y era algo muy raro. Por lo tanto, esto se ve en los resultados electorales. No sé si quieres añadir. Sí, a ver, sobre o que comentaba, por exemplo, é moi gráfico sobre o Sinn Féin e Irlanda, tiro un pouco para atrás, a imaxe que exemplifica, digamos, incluso tamén o achegamento destes tres partidos, estas tres forzas políticas, se o trasladamos á política irlandesa e británica, é que a primeira persoa que se reuniu coa líder do Sinn Féin despois de gañar as eleccións en Irlanda do Norte foi a primeira ministra de Escocia, a líder do SNP. E noutras épocas teríamos pensado ou imaginado ao Sinn Féin moito máis á esquerda co SNP, non? Cos escoceses, e agora vemos que os seus programas políticos se semellan, que a súa linguaxe é que incluso aceptan reunirse públicamente e mostrar públicamente que están nunha liña moi semellante de maneira pública. Isto traído á nosa realidade, podemos contar aquí que non nos escoita ninguén, cando fomos ver a Arnaldo Otegi, este off the record oficial que imos contando nas presentacións, cando acabou a entrevista, estivemos ali en Donosti con el, e xusto naqueles días Ana fora reunirse co Lendakari Urkullu, xusto foi nesas datas, foi a principios de 2022, e pois a min, como galego, pois non puiden dixenlle Arnaldo, oiches, que che parece que Ana foi aí a ver a Urkullu e estamos nós aquí contigo en vez de estar ti con Ana e tal. E o que me dixo Arnaldo, o que nos dixo Arnaldo foi precisamente que, claro, perfectamente, é que Ana ten que ir a ver ao presidente do meu país. Ela o que ten que facer é visualizar que en Galiza hai unha alternativa política capaz de conquerir a Xunta e de disputar o liderazgo social ao Partido Popular. E claro, é unha resposta heterodoxa, que incluso parece non vir dun líder político, e que a min chamou a atención porque podía decir, bueno, podía ter avisado, o sea, sempre pode haber un comentario e ao contrario, despois seguramente conversaron ou o que fora, pero en calquera caso é importante a visualización esta de homólogos, de forzas políticas que se asemellan moito precisamente porque poñen por diante a defensa do propio. Iso ás veces fai nas diferentes, e fai que voten cousas diferentes nos presupostos, e fai que discrepen en según que temas. Pero, justamente por iso, parécense, porque o que move a súa actuación, a súa praxe política, precisamente é autocentrarse, pensar nos criterios propios,
e autoidentificarse como a alternativa útil cada un no seu país. Aquí, bueno, también el libro, la estructura, digamos que tiene varios capítulos. Hay algunos capítulos dedicados, o sea, hay 3 capítulos, uno dedicado a cada caso, explicando un poco la trayectoria, porque son distintas estas trayectorias, son muy diferentes para llegar a un punto similar, pero la trayectoria es diferente. Entonces, creíamos que era interesante explicarlo, sobre todo pensado para un público catalán que puede desconocer, por ejemplo, el galleguismo en general es bastante desconocido en Cataluña, o el caso del País Vasco, pero también un poco el capítulo dedicado al caso de Esquerra Republicana lo hicimos también para, siempre va bien refrescar un poco la memoria, poner un poco las cosas en orden, y después lo que hicimos fue, como comentábamos antes, hacer entrevistas a distintos líderes políticos de estos 3 espacios. Sí que es verdad que hay, en el caso de Esquerra Republicana hay varios representantes, en el caso del Bloque o de Bildu solo hay uno, por lo tanto, lo que antes decía a Silvio, que bueno, es que hay distintas opiniones en Esquerra que las hemos plasmado en el libro, claro, no podemos hacer lo mismo con el Bloque o con Bildu porque solo hemos entrevistado a uno de cada. Entonces... Sería de estudio, ¿no? Sí, sería otro libro ya. Sí. Pero, bueno, lo que hacemos es esto, hacer una entrevista con las mismas preguntas a los distintos representantes políticos para ver hasta qué punto se asemejan las respuestas o difieren, que creemos que es un ejercicio interesante en este sentido. No sé, en principio el libro está así estructurado. Nosotros, entonces, creo que nos ha sido útil para entender un poco en qué punto está este independentismo, soberanismo a nivel estatal, digamos, este espacio compartido, aunque no queriéndolo, digamos, sí. Porque el otro día presentamos el libro en Madrid, claro, imagínate, el libro en catalán sobre el independentismo en Madrid, claro, un punto de encuentro no querido, pero por varios diputados, senadores, pues, tanto del Bloque como de Bildu como de Esquerra, y creíamos que era un buen sitio donde presentarlo justamente por eso, porque es un sitio donde se encuentran gente de los distintos espacios. El contexto actual en España también, hemos hablado del contexto europeo con los ejemplos de Bildu y del Sinn Féin, perdón, del Scottish National Party y el Sinn Féin, que han sido un referente, creemos, de una forma u otra para estos espacios políticos, han influido de una forma u otra en cómo se estructura el independentismo democrático, pero también el contexto estatal ha hecho que estos espacios políticos también apuesten más o menos por unas mismas estrategias a nivel estatal. Seguramente también por esa tendencia a ampliar la base, a atraer nuevos votantes, que estos nuevos votantes difícilmente vendrán de los espacios más españolistas recalcitrantes. Normalmente la gente que puede acercarse, y así se ve al menos en Cataluña en las encuestas, la gente que se puede acercar al independentismo es gente que está al entorno de Podemos, al entorno socialista, y por lo tanto estos posibles nuevos votantes no entenderían que los partidos independentistas bloquearan el gobierno español, teniendo en cuenta cuál es la alternativa, digamos, no por gusto, sino por la alternativa es mucho peor, ¿no? Entonces, por ese mismo motivo también se produce una cierta convergencia en este punto. E un elemento máis que tratamos no libro, aparte da relación cos partidos que gobernan no Estado, que é un punto bastante importante, sería a relación cunha dereita nacional, ¿no? Que no caso catalán é un tema relevante. A existencia de Junts é un discurso máis claramente independentista, que non era o tradicional de Convergencia. Bueno, é unha novidade que difire do que é o Partido Nacionalista Vasco, neste caso en Euskal Herria, e tamén da ausencia desa dereita, e como algún PP de algún momento intentou, digamos, utilizar un certo galeguismo folclórico neste espazo, para intentar achegarse a según que capas sociais.
ese é un elemento tamén importante, sobre todo desde unha perspectiva catalana, na que o independentismo neste caso sí que ten dúas ofertas claramente á esquerda e a dereita, e iso xoga un papel tamén complicado a hora de a competición política tamén está sobre a cuestión nacional e tamén está sobre como avanzar en materia nacional, que é un tema bastante sensible, como sabedes, en Cataluña. Esta es una de las diferencias, y la otra diferencia es el comportamiento de los socialistas en cada uno de los territorios. Digamos que mientras en Galicia sería poco comprensible, digamos, que los socialistas no apoyaran a un eventual cambio de gobierno liderado por el bloque, por lo tanto actuando como una fuerza política más o menos progresista, en Cataluña los socialistas han adoptado un papel de partido conservador. ¿Por qué? Por varios motivos. El contexto catalán es distinto y en Cataluña, con el auge del independentismo, tuvo también un auge Ciudadanos como respuesta al independentismo, una respuesta, un voto útil antiindependentista. Ahora, con el desmoronamiento de Ciudadanos, los socialistas aspiran a captar este voto. Entonces, el discurso es conservador. Además, no solo con el desmoronamiento de Ciudadanos, sino han detectado también que el hecho de que desapareciera la coalición Convergencia y Unió como referente conservador también dejaba un cierto vacío en una parte de la población. Sí, de feito, que é algo que igual a nivel estatal non se coñece tanto, Units per Avançar, que é a marca que naceu do final de Unió, vai en coalición en Cataluña co PSC, que é como algo que... O sea, la democracia, PSC y Unió sería la supuesta democracia cristiana, que incluso utilizaban este nombre, pero no... a la democracia cristiana se le presupone un cierto apego a la doctrina social de la Iglesia. Eran de derechas y punto, digamos. No, es verdad, o sea, no, en este caso no había esta relación con la doctrina social de la Iglesia, sino que era un partido que actuaba de lobby de las grandes empresas, etcétera, pero no... Entonces esta gente está ahora en los socialistas, o sea, no tiene a priori sobre el papel ningún tipo de sentido, pero tiene todo el sentido del mundo, en tanto que el PSC ha ido a llenar un vacío de partido conservador en Cataluña. Entonces, en el País Vasco pasa un poco lo mismo. El Partido Socialista en el País Vasco quiere ser, es un partido que quiere evitar cualquier cambio y que ha estado gobernando con el PP y ahora está en coalición con el PNV, por lo tanto lo que quiere es hacer un dique de un muro de contención para evitar cualquier transformación social y nacional. En este caso, pues la realidad catalana y vasca se parecen bastante en la cuestión de los socialistas, del comportamiento de los socialistas. Visto desde aquí, quizá es un poco extraño todo esto. Veremos qué pasa después de estas elecciones municipales. Mientras de momento parece que Junts tiene un discurso, Junts, que es la marca que ahora tiene la antigua Convergencia, tiene un discurso nacional muy abrandado y muy grandilocuente. Veremos qué pasa después de las municipales, porque estos dos espacios se están empezando ya a encontrar, digamos, en este conservadurismo que podía ser similar al del País Vasco. Ya veremos en qué se concreta esto, pero ya hace tiempo que hay un cierto acercamiento de estos dos espacios. E se alguén quere facer algunha pregunta, algún comentario, nos encantados de responder. Sí. Dalle, que... Sí, eu teño un par de preguntas. A primeira para, non sei, para quen quera contestar, é que de 2015 aquí, pois mudaron moitas cousas no Estado, pero PP e PSOE sumados siguen por riba do 50%. Houve moitos cambios no resto dos votos, pero eso non se move. Mientras non se mova eso, as cousas non se van mover. Entón, como todos estes ampliar a base social,
como afecta, o sea, quero dicir, vai ser sempre dentro de outro 45%, ou como esperades afectar, ou se esperades que bueno, que eso mude de alguna maneira, como se pode facer política sin que eso mude. E logo a outra, a segunda, directamente a Ana Pontón, non sei como dicilo, que confianza ten que o Partido Socialista, xa non digo que apoio o BNG no caso de que dá, xa non digo primeiro, pero de segundo, pero que interés ten en acabar coa maioría absoluta do PP, porque non os vexo moi interesados tampouco, ni siquiera parece que teñen moito interés en presentar un candidato aquí. Parecen bastante desganados, ¿no? con estas eleccións. Entón, a ver que me podes dicir. Gracias. Ben, claro, que vai pasar no conxunto do Estado? Pois é unha incógnita, pero si é certo que o bipartidismo que foi tan útil, eu creo que durante os últimos 40 anos no Estado para, digamos, manter uns certos privilexios, non? E un status quo que non se toque, en certa maneira, aínda que sexa dunha forma imperfecta, está tocado. E creo que estos última década foi o momento de maior achique, non? Dese bipartidismo, e que eso tamén abre ventas de oportunidades que nos temos que intentar consolidar. É certo que hai moitas dúbidas a respecto que pode pasar nas seguintes eleccións estatais, non? Hai desde logo un interese mediático de certos grupos por afianzar que vai a gañar a dereita. Eu non creo nese marco. A mí me dá a sensación de que o que vamos a ir é a un contexto onde é moi probable que o PP sexa a primeira forza política, porque vai absorber unha parte moi importante do que era Ciudadanos, pero logo non vai haber maiorías absolutas, e hoxe en día hai un elemento notableiro como é Vox, que impide que o Partido Popular poda ter ningún tipo de alianza con outro grupo que non sexa Vox. Por lo tanto, penso que vamos a seguir indo a un marco político onde vai haber moito máis pluralismo político no propio Estado, e de feito creo que candidaturas como esta que vimos de Teruel existe van a ser moi importantes e van a xogar, eu creo que un papel, porque lle van a quitar moitos votos tanto o PP e o PSOE en circunscricións que para eles non sempre foron bastións e que lles dan maiorías, non? Porque son un montón de provincias e escollen un montón de diputados, ainda que teñan pouca xente, que aí tamén hai unha distorsión moi importante do propio sistema electoral, e polo tanto bueno, esta é a gran oportunidade para Galiza. Creo que estamos nunhas condicións que nos permiten poder ir a un incremento notable, eu diría, e que ten que ser un obxectivo que nos teñamos, e que o Bloque acade a maior representación histórica da súa, vamos, da súa vida. Creo que o obxectivo de ter un grupo parlamentario para nós é un obxectivo moi potente, non por interese do BNG, sino por posicionar a Galiza no Estado nun contexto no que se poda abrir tamén un ciclo novo en Galiza, non? Que era un pouco a outra pregunta a que ti te referías. Eu, para acabar co PP, en quen confío no BNG. Non porque sexa portavoz nacional do BNG, é que creo que somos o único actor político que neste momento está tendo, digamos, interese por xerar unha alternativa frente ao goberno do Partido Popular. Eu non me vou a meter no que fai ou non fai o Partido Socialista, creo que se describe, non, polos seus propios feitos. Teño a sensación, ademais, de que vamos a ir a un contexto onde nos temos moita capacidade para seguir medrando, non? E que o PP ten unha debilidade grande. Eles mesmos, se vos dades conta, creo que son os primeiros interesados en que pareza que o candidato aquí sigue sendo Feijóo, non? Teñen un presidente que a sensación que dá é que eles mesmos queren tapalo, non? Que é unha persoa na que non confían, e que hai, eu por lo menos así o detecto, un cansancio moi grande na sociedade galega a respecto do que está pasando co PP neste país, non? E da situación que hai neste momento en Galiza e da necesidade dun cambio. E creo que aí nos estamos tendo, bueno, temos dificultades, non? Desde moitos puntos de vista, pero sí que temos unha liña de traballo moi clara, e ter capacidade para atraer a todos esos sectores sociais
queren un cambio, e eu creo que hai por lo menos hai xa algunhas enquisas onde se ve que hai segmentos da poboación galega que votaban PP que están decantándose polo BNG, e isto non son, digamos, non parece un punto de conexión que poda darse, pero eu creo que vamos, que nos estamos nun momento político onde hai certos sectores que teñen apego polo país, non, que teñen un sentimento así, pois, de galeguidade, como cada quen o poda entender, que ademais é máis fácil que voten BNG que voten PSOE, porque o PSOE aquí é unha forza política moi centralista, non? E que mesmo desde o punto de vista, non, de elementos de identidade nacional ten xogado un papel históricamente en certos ámbitos moi alonxado, non, pois desas cuestións, non? Entón, bueno, eu tamén estou, vamos, hai unha dúbida que eu non sei que na desliza en moitas ocasións, non, se o Bloque queda de primeiro, o PSOE non lle vai a dar a presidencia, é imposible que non la dé, porque que se non la dera non existen políticamente máis neste país. Outra cousa é o papel que xoguen, non? Que vai, iso terán que definilo eles, pero eso, vamos, é unha hipótese, sería un disparate, sería autosuicidio do Partido Socialista e darnos unha maioría absoluta nos nas seguintes. Eu tamén vos lo digo. Sí, antes la anterior pregunta comentaba un poco para qué sirve esto de ampliar la base, si las mayorías en el Estado siguen siendo las mismas, en tanto que PSOE y PP son los dos partidos mayoritarios y que no ha cambiado mucho. De hecho, es una reflexión muy lógica y que tiene todo el sentido del mundo y que incluso podemos llegar a compartir, en el sentido que es verdad que en el Estado español hay algunos límites, o sea, la democracia tiene muchos límites y el derecho a la autodeterminación y los avances sociales pues tienen sus límites. Justamente antes hablábamos del ejemplo escocés. El ejemplo escocés, claro, el independentismo democrático dentro del Estado español lo puede tomar como ejemplo, pero el Estado español no va a tomar como ejemplo lo que hizo el Reino Unido de permitir un referéndum de autodeterminación. Entonces, claro, es verdad que aquí hay un límite, hay un muro a derribar y por lo tanto hay una incertidumbre sobre la cuestión de para qué sirve ser más, ¿no? O hasta dónde vamos a llegar, o hasta va a ser posible realmente hacer un referéndums y avanzar socialmente en estos territorios. Y es cierto, hoy nos han llamado para hacernos una entrevista del diario Nos y nos preguntaban esto justamente. Bueno, ¿para qué sirve todo esto si en España la Constitución prohíbe hacer un referéndum? Bueno, yo no sé si la Constitución lo prohíbe como tal, yo creo que no, pero en todo caso sí que es cierto que no hay una voluntad política, e incluso que la Constitución lo prohibiera, la Constitución se puede modificar políticamente con una voluntad política, ¿no? No hay una voluntad política de los principales actores del Estado español y además los grupos mediáticos, etcétera, pues van alimentando esta cerrazón, ¿no? Y la ciudadanía pues tampoco parece que no está por la labor. Pero en un contexto en que estos partidos o estos espacios políticos se prestan al juego democrático y creemos que no hay tampoco ninguna alternativa que pase fuera del contexto democrático, lo que está claro es que cuanto más gente apoye al soberanismo, al independentismo, más cerca se va a estar del objetivo. Es decir, si es una petición amplia, compartida, sostenida en el tiempo de estas sociedades, pues más cerca se estará de conseguirlo. O dicho al contrario, como más minoritaria sea la petición, más lejos estará de conseguirlo. Esto es así, o sea, no hay no hay alternativa. O sea, cuanto más gente esté convencida, mejor, y cuanto menos, peor. Entonces, a partir de aquí, todo son incógnitas. O sea, ya no hay ninguna receta, ninguna fórmula mágica que diga, no, pues cuando seamos el 51% vamos a conseguir el referéndum, o cuando seamos el 60% o cuando seamos el 70%. No está escrito en ninguna parte y esto se tendrá que ir viendo, incluso ver cómo avanza el contexto en cada uno de los territorios, ver cómo avanza el contexto estatal también, porque las cosas no son digamos, no son siempre estables, las cosas pueden variar, pueden ser distintas en un futuro, y por lo tanto, si hay una oportunidad,
el soberanismo tiene que llegar a esta oportunidad con más fuerza, con la más fuerza posible que pueda tener, y a partir de aquí ya está. O sea, la fórmula mágica no existe, eso está claro. Bueno, grazas por este libro. Debería de presentarse nas escolas para educar a xente desde a escola primaria. Eu conozco un pouco a realidade de Euskadi, Galiza, ahora estou aquí, e menos o catalán, pero interésome, porque, bueno, para mí sodes modelos. Eu penso que é moi interesante que os partidos como o Bloque Nacionalista Galego, que teñen un gran respeto e admiración por o que nos representa no Parlamento, hai que ter coraxe en Madrid, para poder expresarse con esas arpias ao rededor, non? Esas que debe ser un horror. Teñen moito respeto e admiración. E o seu traballo, é certo. Entonces penso que sería bo que colleramos, cando somos de esquerdas, eu nunca entendí, porque eu non son militante política, sei de onde veña, quen son, e a onde pertenezco, a que clase teño claro. Pero pregúntame por que a esquerda non está unida. Cando a esquerda non está unida, a dereita gana. E iso hai que reconocer. Entón, eu non sei como poderíamos conseguir. Efectivamente, estamos vivindo un espacio interesante, un movimento, a xuventude empeza a darse conta, pero as cousas para min van de mal en peor. Eu levo 4 anos vivindo definitivamente en Vigo, en Galicia, porque traballei fora, e deses 4 anos cada día asústome máis. Cando poño a radio estou asustada, digo, ai, Dios mío. Intento ser optimista filosófica, porque quero ser unha bella simpática, non amargada, só me amargo contra as injusticias. Cando vou a Saludeira, na Universidade da Sanidade, estou cabreadísima, cando vou as injusticias sí que non negocio. Entón, me pregunto, como poderíamos traballar desde a esquerda copiando non, pero collendo elementos na que a realidade é moi diferente. Estamos de acordo de Euskadi e de Bildu, que fixeron un traballo extraordinario, de RC, nos gustou, non estemos de acordo, non hai elementos moi importantes. Como poderíamos nós dicir, bueno, Galicia é moi diferente, seguimos sendo, con todo o respeto digo, a sirvienta de Madrid, temos cada vez máis políticos en Madrid, e cada menos axudas en Galiza. Tampouco morrerei sin entender ese fenómeno, Só podedes estudiar, vos, os intelectuales. Como temos sempre, eu viví en Ginebra e un compañeiro dicíame, pero Vitoria, os galegos gobernados sempre en Madrid, digo, pero non en Galiza, que queres? E sentía vergonza pública, vergonza sentía. Entonces, efectivamente, hai que moverse, hai que falar con esa xente, copiar, non, pero que nos axuden se teñen máis sabiduría que nós. A humildade é importante, e ir para diante. Espero, efectivamente, teño a esperanza de que ganedes, de cada vez seamos máis, e que este PP que di que a xente non vota ten a maioría absoluta, tamén nunca entendo iso, eu sei que nunca votei, teño claro. Pero, bueno, eso, é dicir que tenden moito traballo e moitos frentes abertos. Pero, a ver como podemos facer, podemos axudar a conseguir ser máis, e que este país, Galiza, cambie de unha vez por todas, por favor, que somos xente boa, que temos valores, que temos competencias, que temos xente que deixamos agora ir formada. Pero, por favor, onde estamos? Non, bueno, a ver. Non sei, é o que dis de Madrid, dos políticos galegos en Madrid, non? Eu diría que hai unha máxima que temos que empezar a aplicar ou a exixirlle a xente que está en política, que hai que servir a Galiza e non servirse de Galiza, porque temos moitos exemplos de xente que se serviu de Galiza para facer a súa carreira política personal, e claro, este país así non avanza, non? O que temos é que ter esa visión de que nós estamos aquí para servir a un país que servir a súa xente, non? Que teñas mellores condicións de vida, que teñas unha sanidade pública decente, que a xente nova non estemos exportando para Cataluña, e que coidemos o noso país. Pero claro, eu digo que realmente para min hai un concepto moi importante, que é o concepto de unirnos como galegos e galegas. E o BNG, por exemplo, sempre tivo no seu interior un debate moi forte, non, a respecto da
de adxetivar o que significa o nacionalismo ou o soberanismo, non? Porque nós sempre decimos que o nacionalismo é progresista por sí, porque ti estás defendendo, digamos, un avance da sociedade e rompendo con, digamos, e defendendo unha idea que é unha idea de progreso social, non? E que eso enchoupa mesmo, pues, donde hai dereita e esquerda, como é o caso de Euskadi e de Cataluña, que hasta fai cambiar a propia concepción que teñen esas forzas políticas que se consideran de dereitas, no? Que se tú a comparas coa propia dereita española, pois non ten absolutamente nada que ver nos seus valores, no? E que hai un movimento, digamos, que de por sí se debe denominar progresista. E no caso de Galiza, claro, BNG é unha forza que como forza política se define como unha forza política interclasista, non? Nós o que temos que ter é capacidade para unir aos galegos e galegas na defensa do país. Para min ese é o elemento clave para facelo frente ao que significa o Estado. E estamos vendo estes días o que significa o Estado para nós, non? Estamos en pleno debate aquí, non sei se hai tamén en Cataluña, sobre o tema da transición enerxética, non? E o boom eólico. E onte pois pasaron dúas cousas que son un exemplo gravísimo. A esquerda española aproba un decreto que elimina todas as avaliacións ambientais dos parques eólicos, que aquí é darlle barra libre a que as eléctricas chanten un parque eólico donde queiran, pasando por encima de todo e con un modelo enerxético que é un modelo centralista e que está aquí, nos está, digamos, absorbendo unha parte moi importante da nosa riqueza, que en vez de quedar aquí, pues quedan nas eléctricas, ¿no? E vemos un deseño donde ademais, curiosamente, a zona que máis produce que máis consume electricidade, que é Madrid, non ten ni un só parque eólico no seu territorio. É que é un auténtico despropósito, non? Hasta desde o punto de vista da concepción de moitos ámbitos, non? Entón, claro, nos creo que, digamos, o máis progresista que se pode facer en Galiza é defender os intereses do noso país frente ao que significa o centralismo. E aí eu penso que o Bloque ten capacidade para ser un actor político que una segmentos moi diferentes da sociedade, que nos explican nese esquema tan clásico que é dereita-esquerda, e que penso que tamén moito do que está pasando no mundo, pois cada vez centra máis o debate en que a defensa da soberanía, teñas un Estado ou non, é un elemento de progreso fundamental e donde nos temos aí moito que traballar. O que vexo é que aquí nos conseguimos superar unha crise política moi importante, conseguimos tamén, non, manter unha tradición, pero ao mesmo tempo saber ler os cambios que se están producindo na sociedade, saber conectar con xeracións distintas e xerar eu creo que un marco que é moi importante para o BNG, que sexa considerado por sectores sociais moi amplos como a alternativa frente ao PP, como alternativa real. E isto eu por o menos diría que nos últimos 20 anos non pasara no país, como mínimo, e que nos dá unha posibilidade moi grande de poder transformar nos límites que ten o marco, non? Porque o marco ten límites, pero en fin, hai unha marxe de mellora grande, porque a situación que temos nos aquí é moi grave. Hai un elemento que penso que é importante proxectado ao futuro, que é unha cousa na que poden colaborar estas tres forzas, mas non só, que é justamente chegar ás institucións. Imaginemos que daqui a un tempo o BNG lidera a Xunta de Galicia. Pois as institucións que se van a encontrar van ter un límite infinito, porque o PP gobernou agora moitos anos e antes outros tantos, e as institucións están feitas ao seu xeito, ás súas necesidades, moitas veces degradadas en base á súa ideoloxía. Isto é algo, por exemplo, que en Cataluña lle pasa á esquerra, é dicir, as institucións da Generalitat están feitas por e para o pensamento dunha certa realidade que en algunhas cousas no nacional, penso en cultura ou noutros, sí que é potente, pero que incluso quedaron caducas. Un debate que, por exemplo, estamos tendo agora en Cataluña é todo o tema audiovisual, que tamén afecta ao caso do galego, que quedou aí un pouco no pasado. Pois en TV3 había como desde 2011-2012, non, que había unha canle juvenil en catalán, pois que cos recortes desapareceu, e estamos en 2023 e aínda non se retomara. É un exemplo lingüístico, pero hai miles de sociais, sen pensar en saúde e en outros casos.
Polo tanto, a experiencia nestas institucións tamén pode ser compartida. Estes límites que te atopas, este coñecemento que tes de primeira man cando lideras as institucións, que, por exemplo, no ámbito municipal, pois o BNG xa ten, e que obviamente tamén Bildu coa súa tradición municipalista, pero que por en común ese tipo de experiencias pode ser interesante pois para compartir un pouco boas prácticas, proxectos, ideas, non necesariamente a facelas en este caso conxuntamente, pero sí coñecer outras realidades que pode ser unha alternativa a esos dous grandes partidos que parece que viven noutra galaxia. Gústame, me parece interesante o plantexamento voso de buscar as similitudes que pode haber entre os tres nacionalismos dos tres países, non? Dentro da esquerda, porque Galeusca xa estamos falando do pasado e de outra cousa. Pero está moi ben que en Cataluña e no País Vasco, en Cataluña concretamente, que o que vos decides que queredes mostrar a nosa realidade, o noso nacionalismo de esquerdas, porque eu boto de menos moitas veces desde Esquerra ou incluso desde Bildu, pero desde Bildu menos, que algunha vez sí nos nombraron a nivel de notas de prensa ou a nivel de cando están no Congreso, sempre falan porque nós, o nacionalismo catalán, porque nós, os cataláns falan dos vascos, os vascos dos cataláns, e eu quedo coa boca aberta esperando cando falan de nós, e non falan. Está moi ben, porque vos falades de nós. Esa era a idea. O libro abre con prólogo de Ana Pontón e o primeiro capítulo é sobre o bloque. Así que esa era a idea de mostrar, en este caso en catalán, seguro que non hai... Temos ali un infiltrado. Sí. Ali... Mira, o libro este esencialmente, o sea, trata o tema político da estrenación do Estado español, non? Pero dá a impresión que non tratades o tema do mundo do traballo, o tema sindical. Explícome. Eu teño un amigo que no ano 69 foi detido aquí pola Brigada Político Social e despedido a súa factoría, Citroën, entón marchou a Barcelona e ali colleu, o sea, atopou traballo na SEA. El esencialmente era xa nacionalista aquí, ainda que aquí non estaba no mundo do traballo, ainda non estaba moi avanzado o nacionalismo, pero creo que, según me contaba anos máis tarde e tal, ele estaba en Esquerra Republicana. Pero aquí, a partir do ano 72, penso que é a gran diferencia entre Galicia e Cataluña, aquí a partir do ano 72, se desenrolou un sindicalismo moi forte. Proba delo é que hoxe temos a primeira central sindical galega, cousa que paralelamente non ocorreu en Cataluña. El decíame que lle era difícil traballar sindicalmente ali co nacionalismo catalán, co sindicalismo catalán, perdón, porque estaba, o sea, o sindicalismo estaba dominado polas organizacións estatais. É así ou... Esta es una de las diferencias. Ahora estamos hablando de diferencias, ¿no? Como hemos hablado antes del comportamiento del Partido Socialista, hemos hablado de la existencia o no de una derecha nacionalista, pues una de las diferencias es esta también. Aquí, no sé si lo mencionamos o no, pero en el caso del País Vasco, de Galicia, sí que existe un sindicalismo nacional. En el caso de Cataluña, ahora empieza a existir, o sea, ahora hay un sindicato que se llama Intersindical, que es un sindicato nacionalista que está empezando a tomar peso en determinadas empresas, en los funcionarios de la Generalitat, etc. A mucha distancia de los sindicatos de ámbito estatal. En Cataluña se había optado por una estrategia, no sé si acertada o errónea, que era la contraria. Era, vamos a entrar a los sindicatos de ámbito estatal para acercarnos a esta gente, ¿no? Y a mirar de encontrar pues puntos de encuentro, sinergias, etcétera. Tanto es así que varios consejeros del gobierno catalán por Esquerra provenían de la UGT. O sea, sobre todo, Esquerra Republicana intentó aproximarse a la UGT. Entonces, hubo un consejero que era Chakir El Homrani, que provenía de la UGT, Dolors Bassa, que también fue una de las presas políticas del proceso. Ella también pues tenía toda una trayectoria en la UGT.
y el objetivo, y el secretario general del OGT en Cataluña proviene de las Juventudes de Esquerra Republicana. Entonces, la estrategia era esta, era acercarse sobre todo a la OGT para intentar aproximarla al independentismo, al nacionalismo catalán, etc. Bueno, no sé si es buena estrategia o no, en todo caso fue esta. Y este es el bueno, de una parte sí, de otra no, digamos. También tenemos que tener en cuenta que Esquerra Republicana incorporó mucha gente de entornos socialistas en su momento, fagocitó casi la mitad del PSC en su momento, incorporó gente que venía de la OGT. Entonces, bueno, todo tiene sus pros y sus contras, digamos. Sirvió para acercar a alguna gente al proyecto independentista, pero no sirvió para construir un sindicato nacional en Cataluña. Y es una realidad distinta. Ahora está empezando a cambiar con este proyecto que es la intersindical, que ya veremos hasta dónde llega, no sé. Sí, de feito, nós falamos da existencia da CIGA como un valor propio do movemento nacionalista galego, unha cousa diferente que moitas veces hai que contar en Cataluña. Non, é que hai un sindicato, non, que é o principal na actualidade, que sempre foi moi relevante no ámbito galego, e que eso en Cataluña non é a tradición. Eu penso que a experiencia que explicabas é tal cual, é así. O que pasa é que tamén temos que entender que a dereita nacionalista catalá gobernou durante moitos anos, en este caso o independentismo de esquerdas era marxinal. O sea, imaginemos o espazo da CUP, ata os anos 2010 non aparece no Parlamento, pois, e a Esquerra Republicana tiña 10 deputados durante 20 ou 30 anos. A forza social da esquerda nacional catalá era moi pequena, entón pois tamén a nivel sindical eso trasladábase. Agora iso cambiou, pero é interesantemente da experiencia catalá o que comentaba Andreu. Se cadra non é unha boa estrategia vista cos ollos de agora ou a través da realidade galega, eu estou de acordo, pero tivo outros froitos diferentes. É dicir, ese ser poucos entramos na UGT e facemos un percorrido, seguramente en clave galega non tería servido para nada, pero os froitos foron máis políticos que sindicais. Seguramente en clave de loita sindical foi, unha cesión, digamos, a estar dominados por políticos ou xente sindicada do Partido Socialista, pero que a día de hoxe pois deu unha capacidade da esquerra de interlocución superior a que tería dentro do goberno, falo estrictamente políticamente, pois deulle outros triunfos na man que para partidos que estrictamente seguro que non veñen do establishment, que teñen que xenerar unha axenda política propia, pois bueno, que lle permitiu dende a Consellería de Traballo pois chegar a certos acordos con sindicatos que de primeira man seguramente chamarían a Madrid. Pois eso o que comentaba Andreu, o secretario xeral da UGT catalana a día de hoxe foi líder das Xuventudes de Esquerra. Iso garantiza moito? Non, pero é unha realidade, digamos, é así. Bueno, non ha sido mal. Pois xa está.